Culpable de asasinato é o veredicto que acaba de pronunciar o xurado popular no xuizo contra o acusado do crime de Velle. 7 da tarde rematada a súa deliberación, o xurado popular daba a coñecer o veredicto. Por unanimidade consideran o acusado a Diego Rodríguez culpable de 2 delitos de asasinato, un en grado de tentativa e o outro dos asesinatos consumado. Deste xeito, o xurado popular segue a tese que defendeu a Fiscalía durante o xuizo. Diego era perfectamente consciente do que facía a noite de febreiro de 2021 na que atacou na súa casa de Velle o seu curmao, que deixou gravemente ferido, e a parella deste que acabou falecendo. Considera o veredicto, eso sí, atenuante da enfermidade que padece o acusado, esquizofrenia paranoide. Considera que, aínda que non anula as súas capacidades mentais, sí que estas capacidades están mermadas. Agora o tribunal deberá dictar a sentenza. As peticións de pena van dende os 24 anos que pide a Fiscalía a prisión permanente revisable da acusación particular.